Ola, bonituras, son Mónica de Libros e Outros Contos, e o vídeo de hoxe vai sobre un dos meus praceres máis culpables, que é ir andar e escoitar crimes reais. Bueno, todas temos unha tariña e de repente oín un podcast mentres iba camiñando outro día sobre un crime, unha historia que pasou fai moitos anos en España que me chamou moitísimo a atención e falaba da novela gráfica que se chama Las asesinas de la soledad. Evidentemente tiña que mercala, vale? E isto levoume a dicir, pois podo contarlles os libros que teño sobre historias reais que me encantan? Pois a lo van. Bueno, pois comezo con Las asesinas de la soledad, é unha novela gráfica de Enric Pujadas e Tomeu Riera. Vou vos ensinar un pouco como son os debuxos e como está estruturada. E, bueno, de que vai? Pois vai dun barrio que se chama La Soledad, en Mallorca, nos anos 40 ou así, de 4 mulleres que foron detidas por envelenar os seus maridos. Iso foi un crime moi sonado na época, estaba pois tamén detida unha costureira que dicían que era intermediaria, e tamén unha curandeira que era que lles pasaba o veleno, non? A verdade, naquel momento, que era en plena dictadura de Franco, utilizaron un pouco todo isto para dar como unha chamada de atención, como non, para dicir, mira estas mulleres malas, mirade todo o que pasa cando non nos pregamos aos maridos, vendéronas como mulleres que querían exercer a prostitución, pero os seus maridos non lles deixaban, como mulleres que tiñan amantes, como mulleres que non seguían os preceptos da falanxe. De feito, aquí creo que doblei unha folla, se a topo, non se pode dobrar, xa o sei, sobre a sección feminina da falanxe española, e recordabanlle as mulleres que non seguiran estes preceptos. Vou ler algúns porque son moi interesantes. Mira, di, ofrécete a quitarle los zapatos ao teu marido, por suposto. Minimiza el ruido. Preocúpate por su comodidad. Escúchale, déjale hablar primero. Recuerda que sus temas de conversación son más importantes que los tuyos. Vimos de isto. Despois din que o feminismo non fai falta, pero vale. Entón, bueno, pois creouse aí un debate, elas foron condenadas primeiro a morte, se non me equivoco, despois reducironlles a pena a 20, 30 anos, despois foi moito máis reducida, porque o que me chamou a min a atención deste caso é que incluso durante o xuízo demostrouse que o que contaran sobre esas mulleres non era exactamente fiel á realidade, eran mulleres terriblemente maltratadas polos seus homes, obrigadas a prostituirse, eran mulleres moi pobres, nun barrio moi pobre, e ademais, o máis curioso de todo iso, era que todos os médicos que contrataron para demostrar que funcionara o veleno non atoparon ningunha clase de veleno en ningún dos 4 corpos. É dicir, que non se explicaba moi ben como elas confesaran todo iso e despois non apareceu veleno en ningún dos 4 corpos. Bueno, cousas que pasaban. Eu recomendo-vola moito, a verdade é que aquí pois, o autor ficcionou moitísimo porque é un caso moi antigo e ademais hai pouca documentación, entón, bueno, el xa che explica que hai moita ficción nesta novela gráfica, moitos socos que el completou pois da maneira que lle parecía que funcionaban mellor a historia, pero bueno, está moi ben e aparte pois é unha historia que a min pareceume tremendamente interesante e seguramente moi inxusta, non? E o seguinte libro é Futuro imperfecto, da editorial Galaxia, Xulia Alonso Díaz, e encántame a portada porque a portada é unha foto real pois, dos dous protagonistas do libro, e é unha foto que mola moitísimo. Eu sempre digo que non entendo como este libro non é máis famoso, máis coñecido, máis lido en Galicia, de verdade, que non se lea nos institutos, que pareceme unha historia tan necesaria, a verdade que eu a primeiro custoume un pouco seguir a escrita da autora, non sei dicirvos por qué, tardei en entrar, pero a historia é tremenda, bueno, é a súa historia real, esta é a autora agora mesmo, que pois narra a historia de amor que tivo co pai da súa filla, pero tamén pois
como se enganchou ás drogas, como intentou sair, como colleron o SIDA, todo iso, e todo iso pois, na época dos 80 e dos 90 en Galicia. Moi interesante, moi descarnada, sobre todo é unha carta de amor. Eu ao longo de todo o libro é o que me parecía unha carta de amor pois, ao seu mozo. Non? Sigo cos diarios de Sira Alonso, está publicado por Alvarellos Editora, e son os diarios desta muller entre 1938 e 1945. Son totalmente un testimonio real de como foi pois despois da Guerra Civil, as persecucións, as matanzas, pois Sira vai contando o clima de terror, ademais vai contando, claro, a modo de diario, día a día, según ela vai vivindo, e ti pois vas descubrindo como eran esas situacións de angustia total, de pensar van vir a por min, despois viñaron a polo seu home, ela só a intenta pois salvar ao seu home dun tráxico final, conteche como foi todo iso, como foi a súa relación cando ia ver ao cárcere, despois tivo que fuxir a outro país, é dicir, pois é un testimonio superreal de como foron os anos máis duros do franquismo. Ademais, eu creo que cheguei a este libro, se non recordo mal, porque pareceme que en algún momento ou Sira Alonso era de cerca onde vivo eu ou estivo vivindo por ali. Entón, alguén me falara do libro e decidí mercalo e a verdade é que pois é todo como a realidade máis crúa, non? Os seus diarios. Recoméndovolo moito. É o seguinte libro que é Amando en tempos de silencio de Timothy Conygrave e a editorial Calé, Salir del armario. Este libro partiu porque eu non coñecía a existencia deste libro e vin unha película, creo que en Netflix ou en Amazon, porque son as únicas que teño, que se chamaba, coidado como en inglés, Holding the Man. Fascinoume, vina isto que estás no sofá e lixes un ao azar, non é moi coñecida, así que non sei nin se estará, teredes que buscala moito, e encantoume, o sea, chorei como unha magdalena, pero encantoume, e despois, ao final da película, referíanse a que o protagonista escribira un libro, que era sobre a súa vida. Entón, acórdome que eran os inicios desta canle, de libros e outros contos, e pedimos axuda, porque non a atopaba en ningún sitio. Entón, ao final, unha de vós contactoume cunha librería, creo que era de Barcelona, que o tiña de segunda man. Bueno, pactamos que mo enviase por correo pagando, tranquilo. E chegou a min este libro, co cal non sei se teredes moi fácil o atopalo, vale? O libro, pois, é tal cal a película. É dicir, pois seguiron o libro ao pé da letra. É a historia de Timothy como sendo un adolescente, 12, 13, non sei, 14, estudando nunha escola católica, son os anos, creo que, 70, descubre que se namorou do capitán do equipo de fútbol da escola. Imaginade, escola católica, eses anos onde a homosexualidade era case un pecado, secretismo, Bueno, e o capitán namora del tamén, entón teñen que vivir esa historia que ao principio non lle poñen nome, nin saben que lles está pasando exactamente, pois no segredo máis absoluto. Aí vamos ver que pasa cando os descubren, como toma a súa familia todo isto, xa vos digo que ao principio non moi ben, e despois vai nos contando como é a súa historia de amor durante 15 anos, non? Van á universidade, teñen altos e baixos. A verdade, o que máis me gustou do libro é que non intenta poñer a relación como maravillosa, fomos sempre super felices, porque eso non existe en ninguna relación, é máis nesta que estaba pois chea de un montón de cousas de fora. Tamén eles querían un pouco explorar que era todo iso da homosexualidade cando poideron sair a fora e ver que había outra xente, ver que había pois outro mundo onde podían vivir libremente. Entón é moi real contando como foi a súa relación durante eses 15 anos. Xa vos digo, altos, baixos, estiveron xuntos, non, pero durante eses 15 anos notase que mantiveron ese amor
todo o tempo, non? Ademais, pois, comeza a aparecer a enfermidade do SIDA, e eles van a vivir moi de cerca, tamén van a empezar a investigala, bueno, está moi ben. Que pasa? Que é triste. É triste, bueno, é triste. Non é unha historia que acabe ben. Bueno, a ver, que non vos quero facer spoiler. Non é que non acabe ben. Vede ou lede e despois xa me dice. Bueno, e sen máis, ata aquí os libros que máis me gustan que teño sobre feitos reais. Teño algúns máis que igual podo facer un segundo vídeo, porque non sei, son moi dada a ler e a ver cousas baseadas en feitos reais, porque a veces a realidade supera a ficción, case sempre, pero acabame de dar conta que igual todo o que vos contei é moi triste e moi tétrico e igual tería que facer un vídeo sobre libros divertidos, que tamén os teño, ou libros así alegres e con poucos problemas vitais. Se queredes un así, decídeme, porque tamén terei libros deses, igual teño que buscar moito, pero teños que ter. E nada, ideme contando se lestes algúns destes, que outros libros baseados en historias reais vos gustan moito, cales me recomendades, e ideas de outros vídeos, si, facedeme o traballo, por favor. Un biquiño, quis salotes, lede máis que moito, lede ben e desfrutade moito do verán. Chao.